Muller Fidel, o meu compañeiro Fidel. Un que era comisario de arte, que encontráramos unha vez na zona bella. El vivía fora, acorde, no estranxeiro, que... Dígoche que non sei quen é. É igual, o caso que chamoume por teléfono porque está montando unha exposición colectiva de artistas da nosa xeración e pediume un cadro a min. Por fin che dan a oportunidade que mereces. Os teus poemas, eu cos meus cadros dos super creativos, que che parece? É co que me ponen a min os artistas. E que vas pintar? Non sei, algo bonito. O importante é que liberes a mente e que non te obsesiones. Se deixas que todo flúa, xe verás como chega a inspiración. Que? Como levas, amor? Ben. Super inspirado. Pasa que xa me doi un pouco o pulso. E ti que faz? Que... Eu cabrearme. Un alumno entregoume o mesmo traballo que me presentaron no pasado. A ti pareceche normal? O mesmo traballo. Bueno, pobre. Pero o traballo está ben. Porque se cadra está super orgulloso dese traballo. Hola, trouxen pastéis. Acordaste de Fidel, o meu compañeiro Fidel... Ah, sí, o cargante. Sí, home, que andaba metido en asuntos de arte, non? Era moi pesado, Berto. Tiñades intereses distintos, nada máis. Sí, el tiña interese en ser cargante e eu en que non me rompese a cabeza. Bueno, o caso é que está vivindo outra vez aquí, está montando unha exposición colectiva de artistas descoñecidos e pediume un cadro. Home, pois parabéns. Estou máis contento. A ver se te lembras como se fai. O qué? Pintar. Está moi abandonado, non? Non, está pensado como unha retrospectiva. Berto, queres explicarme de novo a que viñeches exactamente? Ti acordaste dun cadro que che regalara eu cando empezáramos a saír? Pois claro que me acordo do cadro, Sole, como non me vou acordar? Ai, eu tamén. Era moi bonito, eh? Bueno, Sole. Precioso, Lu. Para unha cousa que fixo ben en toda a súa vida, non lle imos quitar o mérito. Pero regalou a min e é meu.
Lucy, só che estou pedindo prestado. Dígoche que non. Será un mes nada máis, o tempo que dura a exposición. Mira, Berto, estás perdendo o tempo a estarme facendo perder a min. Total, para telo guardado en calquera sitio, como seguro que o terás, que máis che ten? Ai, muller, é que non sei que máis che dá. Sole, de verdade que te acordas como era o cadro? Sí, saías guapísima, que ten de malo? Que ten de malo, que ten de malo. É arte, Lucy, é arte. Será, pero é o tipo de arte que a min me gusta manter na intimidade. A ver, vai estar nunha sala pequeniña, non a vai ver ninguén. Só pensar que o vai ver Fidel xa me parece razón de máis para negarme. Pero se non se sabe que és tío. Estás super nova, torxente, guapísima. Quero dicir que agora tamén. Pero non se te recoñece, muller. No sentido de que estás así como medio de lado. Vamos, que non che convenceu. E iso que che levou pastéis, Lu? Ai, tamén nos comeu el case todos. Mira que truncara así a súa carreira de artista. Sí, que agora vai ser por culpa miña. Bueno, ainda lle dá tempo de pintar outro, non? Xa non me dá tempo a pintar outro. Pois colles outro cadro que teñas feito e xa está. Lucio, sabes perfectamente que ese é o mellor cadro que pintei na miña vida. Ainda non sei como me saiu tan ben. Porque tes talento. Ah, seguro. A ver, Berto, que ti pintas de maravilla. Sí. É igual, sí. A estas alturas vou ir de artista. Son un pintor mediocre, sempre fun. Tampouco é iso, home. Xa estou oindo a reseña de Fidel cando lle diga que renuncio. Eso de superioridade que lle sai ás veces. Que lle sae sempre. Está ben, leva o raio do cadro. En serio? Falas en serio? Sí, e se o queres facer tragar a Fidel, tamén che dou permiso. Lucy é un anxo, Lucy. Sí, seguro. Ah, pero cunha condición, Adri non pode sabelo. É a miña primeira exposición. Se levas o cadro, o neno nin chío. Ti verás o que elixes. Vale, nin chío. Sí, non a esta altura, non? Non. Porque se a altura desta exposición está aquí, o teu cadro está aquí. Iso quere decir que che gusta? Que? Teria que estar cego para non gustarme. Ai, Berto. Pero como non me ensinaches antes os teus cadros, home? Que sei, por medo se cadra, non? O medo matou máis artistas que a fame. Perdón, non atopaba onde aparcar. Ai, Lucy, a musa. Pero estás ideal. Pero, No. Cambiaches moitísimo. Non é Lucy. Lucy e xa non estamos xuntos. Esta é Mon. Encantada de coñecerte, que ganas tiña. Moitas grazas pola oportunidade que lle das a Berto. Eu ben sei o importante que é que crea en ti. Sí, Mon é artista tamén, ele é poeta. Ai, a poesía, iso sí que me supera. Ai, son todos tan intensos. Parece que están sempre a morrer. Oh, que pereza, por favor. Iso non é así, exactamente. En realidade... Falemos de cousas importantes. Berto, o teu cadro está moi ben. Eu penso que perfectamente podría ser a peza principal da exposición. Corazón, a ver se nos consigues uns cafés, cortados en sucre. Para mí, como sempre, amor. Mira, eu pensei en poñelo aí, esa parede no fondo. No fondo? Sí, no fondo. Que? Lucy, o teu Berto é Roberto Cavado? Sí. E pinta ou algo así, non? Sí, algunha cousiña fixo. Ajá. Entón esta és ti? De onde sacaches isto? Colleno na panadería. Como na panadería? Sí, a que hai na Agra do Orzán, que sempre teñen cousas destas. És ti ou non és ti? Desta mato, Sole, xuroche que o mato. Bueno, muller, cousas peores che ten feito... E aí segue. Ai, sí, Lu, é certo, aquí estás. O que? Tamén o anuncian en Ponferrada. Ai, muller, busquei non internet. Lu, esa imaxe da exposición. Sí, xa o vexo. Eu e todos os que vayan comprar pan. E iso que non o ia saber ninguén. Ainda é máis bonito do que recordaba. Deberías estar orgullosa. Pero orgullosa de que, Sole? Se leva Cosme todo o día mirándome raro.
Muller, paráselle raro verte con roupa. Que lle queres? Son así de básicos. Ai, Lu, que guapa estabas. Estabas guapísima. Pero guapísima, guapísima. Pero que está espida? Non leva bragas? Non, está espida. Buah, vaya peras, macho. Pero quen fixo iso? Non o sei, pero non o querería facer, Ah, por ali vai a cachonda de terceiro. Mira. Adri, levas máis que comemos xa. Esta es ti? Non. Ah, pois que raro, porque aquí pon que o autor é Roberto Cavado. Mira, como papá. E o cadro chamase Lucy na ducha. Mira, como a ti. A ver, Adri, o teu pai pintou ese cadro cando éramos mozos. Non o podo creer. E agora ofreceronlle formar parte desa exposición e estaba tan ilusionado que eu... E non pensabas dicirme? Pois a verdade é que non. Claro, porque sabes que está mal. Non, a ver, mal tampouco. Mamá, sabes, sen roupa. Pois anda que non hai cadros de mulleres espidas polo mundo adiante. Pero esas mulleres non son miña nai. E no instituto todos falaban disto. Pero ti non lle dixeches que son eu, non? Ti pensas que son parvo? Entón que problema hai? Pois que todos facían chistes de como saes. Ah, iso demostra que teñen moitísima madurez. Oh, e papá non podía escoller outro cadro. Iso xa llo dixen eu, pero que era ese. E sabes por qué? Porque é o mellor que fixo. E tan malo non será cando colleron de imaxe da exposición. Claro, e ti estarás orgullosísima. Moito? Algún problema? E lavas máis, que comemos agora. A invitación para a inauguración chegoume, pero non vou ir. Como? Ai, Lu, pero que parvada esa? Non lle dixeras a Adri que o cadro é precioso e estabas moi orgullosa dele? É que me dá apuro estar ao lado dun cadro meu no que se me ve todo. O que tes ti témolo todas, muller. Sí. Unhas mellor posto que outras. Oxalá todas puidésemos dicir que somos a imaxe dunha exposición. Se total xa non chego, que xa empezaron. Pois chegas tarde, como as estrelas, pero ir tes que ir. Primeiro, porque seguro que dan pinchos gratis. Segundo, porque así teño menos rabia de non poder estar aí contigo. E terceiro, e máis importante, Lu, porque ti é a protagonista, muller. A protagonista. Ai, non me digas que non te vai un poquechiño de ilusión. Pois mira, tes razón. Teño que deixarte, logo contoche, vale? Veña. Oh. Adri! Facía falta vir, non ves que xa non queda ninguén. Para darlle un bico ao teu pai chegamos a tempo. Ai, Lucy, a musa. Ai, pero estas ideas non cambiaches nadiña. Bueno, non sei se iso é malo. Xa sabe o que din. Se funciona, non o toques. Que ti funcionas. Non contaba con vos, que como dixeras que a Que non podíamos perder un día tan importante para ti. Pois non pararon de preguntar por ti toda a noite. Todo o mundo quería coñecer a modelo. Ai, as musas. Que sería dos artistas se non existisen as musas? Pois probablemente acabarían dando plástica no instituto, non? Ás veces é mellor non pintar nada para non deixar constancia da mediocridade que nos rodea, sabes? Como? Adri, sabes por que é tan importante e tan especial o cadro de teu pai? Vouche explicar. Aproveita que Fidel sabe moitísimo disto. Ven. Lucy non ten bebida. Ah, non, pero dá igual. Se che roubou o home, ben pode conseguirche un viño, non? Vaya, parece que non son a única que non cambiou nada neste tempo. Entón, Fidel sempre foi así de... especial. Especialmente repugnantiño. Grazas, crin que era a única que o pensaba. Non me acabo de facer a velo. É super bonito. Esa es guapísima. Oxalá eu tivese un así. Estou esperando a Adrián Cavado. A ver, onde vestía a alma deste cadro? Gustan os azuleixos. A cortina tamén está ben. A cortina levárame 2 días E a pintada. rotundidade do trazo.
A sinxeleza agresiva da figura feminina. Esa intimidade incómoda que se multiplica por estar ela afeitando as axilas. O que fai ela é afeitar. Hola, amor. Hola. Estive en toda a tarde con Fidel. E adivinha que? Trabou a lingua e espichou de vez. Ofreceume unha exposición só con cadros meus. Pero iso é notición. Contame exactamente que foi o que che dixo. Pois díxome que son o mellor artista que coñece. Non. Sí. Berto es o mellor artista que coñezo. Da nosa xeneración. Que descubrín este ano aquí, na cidade. E díxome que este desexando ver mes cadros meus, porque este é magnífico. Magnífico sí que o é, pero foi casualidade. Porque un cadro bo pode saírme ata min. Por iso quero ver máis. Para estar seguro de que verdadeiramente é o artista que promete ser. Rematou dicindo que a sala queda libre dentro dun mes para que eu expoña a miña nova colección. Roberto Cavado. A madurez. Toda a sala para ti. 15, 20, 25 cadros. Os que queiras. Sempre cando que teñas mereza a pena, claro. Veña, imos. Onde? A ver no que estás traballando. Non quero dicir que non creo que sexa boa idea. É que teño que facer unha selección antes, sabes? Ai, esa inseguridade. Está ben, como queiras. Pero, Berto, esta vez só obra recente. Sí, obra recente. Berto, para min, isto é un soño. Eu non podía soñar unha musa mellor. Estou ben así. Estás perfecta. Non te movas. Non te parece súper excitante? Un pouco, sí. A ver, espera un momento. Vamos coller mellor luz. A ver. Seguro que de costas está ben? Sí. Eu creo que vai ser moito mellor. Iso que fixeches co pelo está moi ben. A ver. Pero un poquinho máis por aquí. A ver. Así, que se deixa de aquí. Isto non funciona. Eu creo que sí. Falo en serio. Tens que buscar unha musa que te inspire de outra maneira. Sí. Lucía, que non é Berto. Berto, que fas? Pois verás, non o vas crer. Fidel pediume para facer unha exposición eu só. Eu pensei, pois ten que ir todo na mesma liña, non que o propio. Entón pensei, por que non pintar a Lucy? E aquí me tes, inspirándome. E Mon, non prefires pintala a ela? Mon... Non. A ver, Mon é a musa da miña vida, é a luz, é o brillo, é como que o mundo é máis bonito con ela, pero para pintar eu prefiro a ti. Concéntrome máis. Pero non vou molestar nada, Estou aquí como se non estivera, nin ides notar que estou. Mira, Berto, o xardín é un sitio público, pero a mí non me veña a romper a cabeza,
Oye, Berto, se queres podes pintarme a min tamén, pero eu non quito a roupa, eh? Non fai. Berto, cando é esa exposición? É dentro dunha semana. Ti terás feito? Ai, bon, isto debe parecerche moi raro con fotos de Lucy por todas partes, pero xúroche que non ten nada que ver con... Confía en ti, Berto. Eu tampouco che dedico todas as miñas poesías. Non temos tempo para iso. Queda unha semana para a exposición. E se queres que che dé a tempo, vas ter que pasar as 24 horas do día pintando. Sei que vai ser moi duro, pero confío en ti. Ti podes. Hola, veño de volver chocado. Xa rematou a exposición, así que... E xa inauguraches a nova? Como non dixeches nada máis? Non, ao final non puido ser. Vaya, non che deu tempo, non? Non. Xa me quería parecer que era moito unha hora. Non, o tempo sí que me daba. Pero tiven que renunciar por mon. Perdón? Estaba a ser moi duro para ela. Ver fotos túas e cadros teus por todas partes comigo prestándoche toda a atención. Era como decía. Porque me quere moito e non quería interpoñerse na miña carreira artística. Pero sufría. Apagábase cada día máis. Eu non sei se podería soportar, Vime na obriga de escoller. Xa te perderate unha vez, non quería perder a mon. E sí, tiven que renunciar ao meu soño de triunfar como artista, pero triunfei no amor. Así que... todo ben. Xa. Sí. E isto mesmo dixeches a Fidel? Palabra por palabra. E como reaccionou exactamente? Ben. Millor do que eu pensaba. Naco de bosta! Ti sabes o tempo e a enerxía que me fixeches perder. E todo por unha esmirriada de merda. Ai, que me deixa mon. Pois deixa ir, imbécil! Pero que é do mellor super especial. Sí, pois avísame que non che dé a patada que daquela vou rir de ti ata quedar sen pulmóns. Porque esa vaiche deixar tirado. E vaiche estar ben por pensar coa pirola. Non, bueno, coa pirola non, é co corazón. Cala a boca, mesicas, cagón, fracasado. Xúroche que non volves expoñerme entre seu viva. E agora vou buscar un artista de verdade que teña unha sola baleira. María Meijide. Estará na casa. A ver. Ai, Lu, pobre Berto. Dilo por Fidel. Non, digo pola querida. Xa lle vale, non? Se Berto prefire pintarte a ti, pois que se aguante. Bo, Sole, Berto non deixa para mañá, o que pode deixar para pasado mañá. Leva anos sen pintar. Viu que non lle daba tempo, agobiouse e puxo a mon como excusa. Oller, non sería capaz. Bueno, sí sería capaz. Poño a man no lume, mira se estou segura. Pero se renunciou porque lle deu a gana, que excusa lle puso a mon? Pois que Fidel se botou atrás, e como ela xa non o traga. A ti devolveu o cadro, non? Pois xa está. Sí,
Xa o puxo no seu sitio. Ai, Lu. Volviches metelo outra vez no armario? A ver se débelo todos os días te acabas a facendo.